Que bonitos son eses carambelos. E iso que é? É iso, é auga que ao caer das ramas conxélase polo frío e queda con esa forma. Mola! Ou sexa que están feitos de auga. Pois sí, a auga cando se conxela convértese en xeo. Que curioso! O xeo é auga, pero non se move nada. É como se fose de cristal. Entón, se a auga conxelada queda quieta, os conxeladores son para que non escape a auga. Rapaces, acábaseme de ocorrer un xogo moi bo. Conxelados. Non sei, iso igual dá moito frío. E podemos nos poñer enfermos, non me convence moito. Non, non, é de broma. Quedaremos quietos por quendas, como estatuas de xeo. E o que aguante máis tempo gaña. Como estatuas, de xeo. Tranquilos, explicareivolo cunha canción. Imos xa comezar, non te podes mover. É o xogo das estatuas. E se algo che pica terás que aguantar, porque non te podes rascar. Unha vez que empezou, quieto debes estar neste xogo das estatuas. E o riso e tusir ti terás que aguantar, porque se non ti perderás. Imos xa outra vez, non te podes mover neste xogo das estatuas. E pra ti resistir podes imaginar que es de pedra ou de cristal. Unha vez que empezou, conxelado estarás, túa cara será de estatua. E non te moverás, tampouco tremerás, así é como gañarás. Así é como gañarás. Entendéstelo, non? Hai que quedar quieto e o que máis tempo aguante conxelado é o que gaña. Vale. Ben, quen empeza? Eu. Co cronómetro da tableta miraremos canto tempo está cada un para saber quen gaña ao final. Xa! Ai. Só aguantache 7 segundos. Aguantaría durante días, pero o vento empurrou os meus patíns. O vento. Agora toca a min. Vou estar tan quieto que vou parecer un debuxo. Pois sí que o tomou en serio. Non se move nada. Igual quedou sen pilas. Toto! Poderíamos aproveitar para pintarlle un bigote. Pero así parecería un señor. E Tutu non é nome de señor. Chamaríamolo o señor Toto. E tamén lle poñeremos un chapeu e unha gravata. Toto! E podería falar francés e ser o noso profesor de baile. Ai, xa non podía aguantar máis coas vosas bobadas. Vaya, eu prefería o señor Toto. Caramba! 32 segundos conxelado. Todo un récord. Nina, conxelaste? Ti. Vale, Nina. Quieta e... xa! A ver canto aguantas. Carai! Non move nin as coletas. Ben, non é para tanto. Eu á súa idade tamén podía quedar quieto. Non como agora que ata o vento te move. Foi un refacho traizoeiro. Vaites, pois sí que o toma en serio. 26. Así vou perder. 27. Teño que pensar algo 28. rápido. Xa o teño. 29. Mirade! Topada en cun 30. prato cheo de galletas. 31. Gateta. Vaya, perdiches. Por un segundo non lle gañaches a Tutu. Sí! Tutu, o mellor conxelado do mundo! Tutu tan poso, non gateta. Sinto, non se me ocorría como facerte mover. Parecías unha estatua de verdade. Non te preocupes, despois iremos por unhas galletas, vale? Vale. Ben, agora toca a min. Serei un manequín. Un que? Un manequín Da igual, serei como unha pedra. O teu corpo ten forma de pedra, así que supoño que o farás ben. Toma, dalle o botón en canto quede quieta. Xa! Isto vai ser moi fácil. Mirade, Fante leva un chapeu novo. Vaya, nada. Espera, xa o teño.
Mirade, o carteiro, e parece que leva un paquete o curraliño de Linda. Non te molestes. Linda agora é unha pedra. Fálalle de terra e chocolate, que é o que lles gusta ás pedras. Como imos de tempo? 36, 37, 38... Xa perdín. É que non se pode competir cunha pedra. Son máis intelixentes que os canguros. Ben, imos ver canto aguanta para gañarlle na próxima rolda. Ben, eu xa non xogo máis. Teño fame e teño sono. Gañas ti, Linda. Ela mellor sen dúbida. Vamos, rapaces. Teño que marchar, Linda. Vémonos despois. Esperádeme, xa vou. Rapaces, estades aí? Quedei dormida e... non podo moverme. Conxelouse mala. Rapaces, rapaces.